Son Miriam Bermúdez, candidata do BNG á alcaldía de Viveiro. Sendo alcaldesa, Viveiro sería un concello dinámico, co relevancia que merece, porque Viveiro merece máis. As políticas que desenvolvemos dende o BNG nacen das reunións con todas e todos e do consenso de propostas e proxectos, porque se goberna o BNG, goberna a veciñanza. Nestes últimos 4 anos demostramos estar á altura, porque escoitamos, porque coñecemos de primeira man as necesidades e porque non calamos. Confiaron en nós porque fomos transparentes en todo momento, porque a xente sabe que daremos todo por sacar adiante as propostas en máis finalidade que a de mellorar o concello, sen intereses personalistas e sen portas xiratorias como outras formacións. O equipo que formamos o BNG supón un goberno con formación que defende o rural, que desenvolve políticas que fomentan o emprego, a convivencia e o cuidado do patrimonio, que traballamos con proxecto a medio e longo prazo, porque está claro que as grandes necesidades requiren de grandes proxectos de criterio e de intelixencia, precisan dunha alcaldía con capacidade de xestionar o concello de forma máis eficiente, por suposto, con capacidade de diálogo, de negociación cos principais administracións que inciden no territorio, sexa augas, costas ou portos, sempre con disposición negociadora e insistente, non de confrontación como se ven facendo. Estamos nun momento no que a xente quere que Viveiro supere por fin a irrelevancia, o esmorecemento e que ven no BNG a oportunidade para volver a sentirse orgullosos do seu concello. Estamos preparadas para gobernar con planificación, con innovación e con moito traballo. A ilusión pálpase no ambiente e estou segura de que a veciñanza de Viveiro confiará en nós nas vindeiras eleccións.